e da súa comarca. Vamos a seguir na loita, porque igual que políticamente privatizaron o Hospital Álvaro Cunqueiro, están desmantelando o Hospital do Meixoeiro e o Hospital Nicolás Peña, de forma política tamén queremos rescatar o Álvaro Cunqueiro. Queremos esas 1.465 camas que estuvieron diciendo que teríamos hasta que pasaron las elecciones municipales de 2015, esas 2.000 camas que iba a haber en Vigo entre tres hospitales quedaron en 1.260 camas. Y queremos también contar un centro de alta resolución en el Hospital Xeral y un centro de alta resolución en el Morrazo. Y a todos vos, os damos, no las gracias, os damos más de 100.000 gracias, una por cada uno de los ciudadanos de Vigo, de la comarca de Vigo, que estáis aquí. Muchas gracias, compañeros, compañeras, amigos y amigas. Y ahora, el jornalista Eduardo Rollán va a leeros su manifiesto. Gracias, más de 100.000 gracias a todos y a todas. Bueno, buenas noches a todas y a todos. A Xunta de Persoal dos Sergas, da Área Sanitaria de Vigo e a Plataforma SOS Sanidade Pública agradecen a vosa presencia aquí para poñer de manifesto que é posible rescatar a nosa sanidade pública. Como sabedes, os recortes do proxecto inicial do novo Hospital de Vigo acentuaron os déficits sanitarios que levamos padecendo dende xa hai demasiados anos. Estes recortes se poden resumir en a renuncia a un complexo hospitalario de referencia estratégica para o sur de Galicia que equilibrase a oferta sanitaria na comunidade autónoma. Suprimíronse no proxecto do novo hospital os edificios de docencia e de investigación imprescindibles nun hospital con docencia universitaria, o servicio de rehabilitación, as camas de cuidados mínimos e intermedios para enfermos con patologías crónicas que non precisan de recursos avanzados, e o chamado hotel de pacientes para enfermos que viven lonxe, illados ou que teñen problemática social. A reducción de camas agravará ainda máis a situación asistencial a unhas listas de espera que son inaceptables. As camas de hospitalización do novo hospital pasaron de 1.450 a 845. Pérdense camas tamén no Hospital Nicolás Peña, 15 de paliativos, 30 de psiquiatría. Das máis de 2.000 camas prometidas para o Xuvi, só teremos 1.260. De 2.000, 1.260. Esta reducción de recursos, xunto coa que está a sufrir o resto dos hospitais do Xuvi, é incomprensible que se aplique en un área un índice de camas por habitante das máis baixas e unha lista de espera cirúrgica das máis altas de Galicia. Os datos, 99,2 fronte unha media de 79,8 en decembro de 2015. Só superada, claro, polos 139,2 do hospital privado Povisa, tamén en Vigo. Os recortes converteron este centro nunha gran superficie comercial incapaz de satisfacer as necesidades de atención especializada da cidadanía. A reducción das dimensións do edificio e a dispersión de servicios existenciais, os problemas de xestión pola existencia dunha dobre xerencia pública e privada. Os recortes de recursos diagnósticos, servicio de urxencias, camas, equipamento de quirófanos, as deficiencias funcionais asociadas á falta de esterilización en diferentes plantas que dificultará a realización de determinadas técnicas e retrasará o resultado. Facemos nosas as preocupacións do persoal de laboratorio, desprazados do novo hospital e dispersos en distintas plantas do Meixoeiro. Creáronse barreiras de acceso para os colectivos sociais máis afastados, con diversidade funcional ou con menor poder económico, cada vez máis numeroso.
o afastamento do hospital da cidade de Vigo e da súa área metropolitana, según alternativa integral para o transporte colectivo, a privatización do parking, de elevado custo para os usuarios, unidas ás disfuncionalidades estruturais e organizativas que supoñen verdadeiras barreiras de acceso, limitan de xeito evidente a equidade o acceso á sanidade pública. A estes problemas relacionados coa atención hospitalaria habería que engadir outras deficiencias de recursos asistenciais no área. O deterioro da atención primaria pola mala planificación na asignación territorial dos centros de saúde, situados, en algúns casos, en locais inadecuados, como edificios de vivendas, ou pola paralización do plan de mellora de atención primaria. Esta situación xera unha importante saturación asistencial, dado que máis do 50% dos centros de saúde teñen máis de 35.000 tarxetas sanitarias individuais, mentres que a escaseza no equipamento de recursos diagnósticos e terapéuticos reduce a súa capacidade resolutiva. A limitada capacidade resolutiva dos servicios de urxencias extrahospitalarios, os PACs, mal equipados e con recursos humanos e materiais insuficientes, o que fai que moitos pacientes acudan directamente ás urxencias do novo hospital. Non se garante o dereito á saúde sexual e reproductiva das mulleres da área. O Centro de Orientación Familiar de Vigo oferta unha atención insuficiente e de baixa calidade, como consecuencia dos recortes, sí, recortes de personal e de equipamento. O colapso do servicio de rehabilitación, que está fraccionado por distintos centros. É necesario ampliar e mellorar a dotación de recursos humanos e materiais deste servicio, entre 15 novas prazas, incapaz de afrontar a gran demanda de atención, máis de 35.000 pacientes ao ano, que será unha lista de espera un 20% superior á media, sendo a segunda máis elevada da comunidade. A reordenación da área sanitaria debería basearse na integración de todos os recursos asistenciais para evitar a fragmentación e a descoordinación entre centros, servizos e niveles asistenciais, e na creación de novos recursos para completar unha oferta asistencial racional e axustada ás necesidades e o volume de poboación. O peche de centros, as limitacións do novo hospital e a necesidade de completar a oferta asistencial precisan de novos espacios sanitarios na área, polo que deberían se utilizar os espazos que quedaron baleiros no antigo hospital, tras o traslado de recursos ao novo hospital Álvaro Cunqueiro. Os denominados anexos 1 e 2 están en bo estado de conservación e foron obxecto de reforma e ampliación hai pouco tempo, polo que non se precisaría un gran investimento para a súa posta en marcha. Tamén os centros de especialidades ou CIES. A boa noticia diante desta desfeita é que é posible rescatar a nosa sanidade pública, se todos e todas decidimos facelo posible. Igual que se tomou a decisión de privatizar e de recortar, temos que exixir que se tome a decisión contraria, a de rescatar para a cidadanía a nosa sanidade pública. É posible reintegrar o Hospital Álvaro Cunqueiro ao sistema sanitario público en base ás irregularidades da Lei de Contratos do Estado e da legislación europea sobre colaboración público-privada. É posible recuperar o proxecto de hospital estratégico para a área sur de Galicia, que devolvo o chuvio os espazos, os servizos, perdón, de referencia trasladados ao complexo hospitalario de Santiago ou as especialidades que se mantellen no hospital privado Povisa, como son cirurxía maxilofacial, neurocirurxía, cirurxía da man, unidade de queimados, todas fora de Vigo. E para facelo posible exiximos a creación dunha comisión integrada por todos os sectores implicados: xunta de persoal, responsables dos servizos asistenciais, persoal sanitario, técnicos da Consellería de Sanidade, comisión de participación da área e Concello de Vigo, para avaliar os problemas e deficiencias do edificio, accesos e servizos asistenciais e elaborar un plan de recuperación do centro a curto e medio prazo, con laboratorio, camas, quirófonos, equipo tecnolóxico, edificios e servicios, segundo previsto no plan funcional. É posible mantener o funcionamento tamén do Hospital do Meixoeiro, como hospital xeral programado, aínda que se porta de urxencia, recuperando as camas e os recursos recortados, e concentrar a actividade oncolóxica neste hospital, aproveitando e axustando a dotación tecnolóxica específica xa disponible neste centro para atender as patoloxías, convertendo o Chugle en referencia oncolóxica para o sur de Galicia. Tamén é posible situar neste centro todos os recursos de cirurxía programada,
mayor ambulatoria con ingreso d'área, aproveitando seus quirófanos e as camas cirúrgicas, asustando as segundas necesidades, para o que será preciso dotado dunha unidade de atención a pacientes críticos e manter unidades de diagnóstico por imaxe laboratorio. É posible tamén destinar a uso sanitario o anexo 1 do Hospital Xeral para situar nel o centro de alta resolución de Vigo. A alta resolución baseas en consultas en acto único que pechan o proceso diagnóstico e o tratamento gracias a coordinar consultas con especialista, realización de probas diagnósticas e intervencións cirúrgicas se son precisas. Estes centros necesitan espazos para consultas, laboratorio e recursos de diagnóstico por imaxe, radiología, ecografía, TAC, etc. E quirófanos para cirurgía ambulatoria. Tamén é posible, non faltan ideas, tamén é posible que o Servicio de Urxencias Extrahospitalario de Vigo funcione cun horario de 24 horas, na que se atendería a maioría das urxencias de Vigo, e con acceso aos recursos de diagnose por imaxe, radiología, ecografía, TAC e o laboratorio do centro de alta resolución. Hai que crear un centro de atención primaria no anexo 2 do Hospital Xeral, que vaya máis aló de trasladar o da Rúa Bolivia e permita distribuir tarxetas sanitarias dos servicios de atención primaria da Dobrada e da Rúa Cuba e a escribir as do barrio de San Roque na contorna do Hospital Xeral. É posible tamén dedicar atención primaria aos centros de especialidades da Dobrada e de Colla para mellorar o espazo disponible na Dobrada actual e para desconxestionar López Mora, que está en malas condicións, e tamén Colla. Tamén é posible crear un centro de alta resolución no Morrazo, nos terreos cedidos polo Concello de Cangas. E como non, temos que denunciar o concerto singular de Povisa, en base ás irregularidades no contrato, denunciadas a no seu momento polo Concello de Contas e o Valedor do Pobo. Os esa que ideas non faltan. Para facer todo isto posible, contamos coa vosa forza. E non, non calaremos. E con esa forza instamos a Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade, a iniciar un proceso de diálogo coa Xunta de Persoal do Sergas e coa plataforma SOS Sanidade Pública para poñer en marcha o rescate para a cidadanía da nosa sanidade pública. E como primeiro paso, exiximos a dimisión ou o cese do xerente da EOXI de Vigo pola súa responsabilidade na situación actual. Se non nos fan caso, continuaremos a reclamar. Teremos próximamente a oportunidade de avaliar o seu traballo. E dependerá de nós que podan seguir facendo ou non. Pero os que vellan, sexan os que sexan, seguiremos de exixir o mesmo. Porque goberne quen goberne, a sanidade non se vende. Rescatemos a sanidade pública da área de Vigo. Gracias. Esperamos, estamos convencidos que vamos a ter solución, o que queira ou non, a nosa loita continúa. Ciudadanos de Vigo da súa comarca, unha vez máis de 100.000 gracias a todos. Remata a manifestación. Gracias.